verdade. No día de hoxe, despois do seica esperadísimo debate cara a cara que tivo lugar no día de onte, convén comentar algunhas cuestións, non? Nos, desde logo, pensamos que xirou en torno aquí a xirar un debate no que basicamente xirou en torno a canto recortou un no goberno saínte e canto vai a recortar outro no posible goberno entrante, non? En segundo lugar, un debate donde Galiza fica absolutamente desaparecida, facendo verdade que se o Bloque Nacionalista Galego non está, Galiza non está. Por eso nos insistimos na necesidade de debates e que estaríamos encantados de facelo con Partido Popular, con Partido Socialista, no ámbito galego, nos medios públicos galegos, eses debates que o señor Núñez Feijóo nos prohíbe, non? Unha segunda conclusión que convén tirar é, e eu digo así, dende logo, se había algunha dúbida ante o día de onte, algunha dúbida de que había que votar alternativa, dende logo onte quedou despexado. Despois dese debate, donde efectivamente non hai ningunha proposta diferente ás políticas que se están facendo a toda agora, a conclusión é, con máis razón, Alternativa Galega, Alternativa de Esquerdas, Bloque Nacionalista Galego.